A maioría das historias comezan cunha idea, outras cunha incógnita. Rompetiño empezou cunha X. Porque durante moito tempo o Rompe foi iso, unha incógnita. Un festival pequeno en Porto do Son, un proxecto que non saía nos medios, e dunha cultura urbana que non era cultura. Ao principio case nada é importante. Ao principio todo é presente. Ruido, rapaces facendo cousas sen saber moi ben ata onde poden chegar, e quizás por iso nunca se nota mentres está pasando. Nótase en días como hoxe. Son 10 anos difíciles de resumir, onde houbo moitas persoas boas, cunha brigada de luxo, moito luxo. E onde o Rompe tivo o prazer de compartir a nosa imaxe con Carmiña, a boa do Rompetiño, que despedimos nesta edición para que subile tranquila de nós, e a que rendimos hoxe este pequeno homenaxe. Longa vida, Carmiña. Manoliño, ti quedas, así que vai preparando rimas. Aquí vai cantar todo Dios. E volvendo á xuventude, cando miras atrás, entendes que mentres unha xeración medraba, había algo medrando con ela. Non diante, non por riba, senón no seu carón. Artistas que despuntaban cada ano, xente descubrindo unha nova música. Rapaces que viñan por primeira vez a un concerto, e mentres todo isto pasaba, case sen decatarnos, algo ia collendo forma. Porque hai proxectos que ocupan moito espazo con nome seu batido e non deixan pegada, e hai outros que medran en silencio ata que descobres que forman parte da memoria dunha xuventude que pasa desapercibida. E entón pasa algo curioso. Un día son os fillos os que che piden as entradas. En ese momento entendes algo. Que o Rompe xa non é só un festival, é unha xeración. E quizás por iso a X cobra outro sentido. Porque a X non é só unha incógnita sobre o que fomos, é tamén unha pregunta sobre o que vai vir. A X é un punto de encontro. A X é un cruce de camiños, un momento no que algo cambia. Porque nós, o núcleo duro do Rompe, tamén cambiamos. Porque ás veces 10 anos non son só unha celebración, son un punto de inflexión, un momento desde o que mirar cara adiante e preguntarse ata onde pode chegar isto. Quizás por iso o Rompe segue sendo unha X, un lugar onde as historias que comezaron aquí aínda están por escribirse e onde novas etapas comezan a tomar forma, como os concertos X vai Rompe por toda Galicia. Porque ás veces o futuro non chega de golpe, comeza cunha incógnita e remata sendo unha vida. Sempre Rompe X.